Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Hai uns días, neste mesmo espazo das madrugadas, faleivos duns rapaces novos que foron premiados polos seus traballos literarios nun certame que a Asociación Loureiro promove por cuarto ano. Pero esta asociación non só apoia e promove os grupos infantís e xuvenís. Hoxe vos lerei uns parágrafos do delicioso conto que Marcos Tesouro Montecelo, gañador da categoría de socios diste certame, regálanos no número 19 da nosa revista Nós, a xente do redor, e que titula Remorso. Remorso. Dormía plácidamente cando comezou a soar Smoke on the Water no seu móvil. Apagou a alarma e seguiu dormindo outros 5 minutos máis, ata que outra vez a música volveu a facer acto de presenza. Sabía que debía levantarse, malia o sono que tiña. Os nervios non llo deixaran conciliar ata as tantas. Apagou a alarma, consultou o WhatsApp e ali estaba. Hoxe será o teu día, xa verás. Quérote moito, miña rula, dicía a mensaxe de Iria. Con esa ledicia levantouse dun chimpo da cama con mellor humor. Foi ao baño e despois a polo almorzo á cociña, onde a avoa estaba xa a preparalo. De camiño a mesma estampa de sempre. O seu avó fumando no salón e co ABC na man. Así que lle deu os bos días e pasou de largo. Bos días, Paula, saudou a avoa xa na cociña. Bo día, avoiña, contestoulle mentras lle daba un bico. Como estás? Nerviosa? Que che fago? Quixo saber a avoa. Estou ben, algo nerviosa e con sono, pero lista para esta tarde, non te preocupes. Queridos amigos, continuade ca lectura deste delicioso conto que Marcos Tesouro Montecelo nos regala. Moitas gracias, Marcos.